Bueno, esta é unha das iniciativas de varias que fai a Ruta do Viño, sempre encaminadas a potenciar os activos turísticos da nosa comarca. Activos, algúns deles, é un dos máis importantes, é o Camiño de Inverno, que xa leva uns anos funcionando e cada vez pois, hai máis peregrinos e estamos no costando tanto. Hoxe falaremos, aparte do camiño, lóxicamente, pero falaremos de viño, que é un dos potenciales enolóxicos de Valdeorras, as nosas variedades, Odello, Mencía, Macellao, Garnacha, as nosas variedades de Valdeorras. Unha das cousas tamén que hoxe vamos a tocar, que é importante e é o noso elemento diferenciador, como Ruta do Viño, digamos, como comarca do resto de Galicia, que son as copas. Nos temos aquí hoxe vai ter unha ponencia exclusiva sobre eso, pero temos lo que poner en valor.